Bos días, é hora de comezar un novo día cheiño de aventuras. O corpo de Carla xa está listo para un novo día, pero espera un momento. Despois de dormir no noso corpo acumúlanse uns visitantes os olores e xérmenes. Parece que Carla aínda ten un pouco de sono, verdade? O primeiro quitarse o pelo da cara. E despois auga fresca directa á cara. Pum! O noso corpo xa esperta. Despois iremos onde o retrete, xa que o noso corpo necesita expulsar certos elementos. Sempre, pero sempre, tiramos da cadena para despedirnos dos nosos refugallos e a continuación lavar as mans. Xa estamos listos para almorzar. O noso estómago soa. É hora de coller enerxías. Mmm, que rico este almorzo. Pero que sucede con todos eses restos que se quedan na boca? Exacto, voltamos ao baño. Agora toca facer unha limpieza profunda. Acordámonos de coller o cepillo e a nosa pasta de dentes, que é o noso escudo protector. Cepillamos e cepillamos. Por último, enxaugamos ben e limpamos o noso cepillo para que non colle bichiños. Mira que sonrisa máis reluciente temos, pero aínda non estamos listos. Falta o pelo e sacar o pixama. No noso armario buscamos e buscamos roupa limpa e, unha vez atopada, collémola toda. Acordámonos de coller tamén roupa interior. É hora de ducharnos. Preparados? Sacamos a roupa sucia e imos directos á ducha. Lavámonos ben con auga e xabón tanto o corpo como o pelo. E listos para vestirse e arreglarse o pelo. Peiteamos ata non ter nudos. Xa casi estamos listos. Fáltanos o desodorante e a colonia. Agora sí, xa estamos listos. A roupa sucia non debe ir outra vez para a habitación. Vai para a lavadora, para que cheire ben e poder utilizala máis adiante. Chegou a hora de comer, pero antes debemos lavar as mans con auga e xabón. Agora sí, xa podemos comer. Unha vez rematado, que toca? Outra vez cepillado de dentes. Toca repoñer enerxía mediante a merenda. Pero aínda non podemos. Debemos de lavar as mans unha vez feito a disfrutar da nosa merenda. E, ao rematar, que debemos facer? Toca a chamada co cepillo e lavar as mans para asegurarnos que estamos completamente limpos. O día xa remata. Toca a última comida, a cea. E como sempre, antes de tocar calquer alimento, debemos de lavar as mans. Unha vez recollido, imos polo último cepillado do día, antes de despedirnos deste. Tamén lavamos as mans para asegurarnos que non estamos manchados, e tamén a cara, para eliminar as impurezas dela.
O día foi moi longo e cheo de risas, pero agora é tempo de relaxar o noso corpo limpo e coidado. Preparámonos para dormir e descansar moi ben, para coller enerxías para o día seguinte. Boas noites. Coida